instante de describilo ou imaginalo. No medio das conversas entre o bien e o señor alcalde de Gondomar foron agromando estes retallos de Gondomar. Foi Fernando Guitián quen propuxo nunha desas conversas a necesidade dun traballo de presentación de Gondomar co cal a institución municipal poidese agasallar aqueles visitantes institucionais ou aquelas outras persoas que se considerase. Así foi nacendo o libro que hoxe presentamos, que non sería posible sen a desinteresada e xenerosa colaboración de preto dun cento de persoas. A todos e a todas o noso máis sincero agradecimento. Mas tampouco sería posible. Por exemplo, decatámonos de que a vila, a auténtica e máis icónica do municipio, pola mañá é un centro comercial de certa notoriedade, que ao chegar á tarde, un domingo ou un festivo, se converte nun lugar extremadamente tranquilo. Non vou expoñer aquí o meu sentir sobre este particular, e tampouco vou facer valoracións, aínda que as teña. O único que me importa agora é o feito constatado. É sobre el quisemos traballar. Queríamos transmitir esa percepción a través das imaxes, porque pensábamos que era a maneira de poder retratar a alma da vila. Aquilo que a cámara obxectiva non recolle. Intentamos facelo mediante unhas imaxes que convidan a unha lectura un tanto mixta. Silvete, Eduardo, por favor, prended os focos. Oh, aquí unhas 30 armas no mellor panel da arte europea na freguesía dos Cantares do Brión. Cando agarramos o tempo que intenta escapar, cando retemos e xogamos con él, retrocedendo e avanzando, facendo que... Primeiro surxe a necesidade, ou aparece a necesidade de facer o libro. Surxe ese desexo de facer o libro, un libro sobre Gondomar. Neste caso, un libro actual, aparte de outras referencias, como decía Carlos, a libros anteriores, un libro institucional, actual, e que, neste caso, nos servira como agasallo institucional. Pero que tamén fora ou sexa... Monta, guionista, escritora, sonorista, natural de Morradares.